atletismo ou seguen non sei onde. É por eso. Mañá sábado día 14 volven os encontros de nais e pais a Chantada. Dende as 10:30 ata 1:30 no edificio multiusos do Concello, nais, pais, avós e coidadores poderán compartir as súas inquedanzas e intereses sobre a educación dos rapaces. Nesta ocasión este encontro estará centrado na educación para a saúde, a alimentación, o sono, o exercicio físico, o estrés e como afrontar dende a familia cos adolescentes e preadolescentes o tema das drogas. Tamén se falará sobre como afrontar por parte das nais e pais o acompañamento na vida escolar dos seus fillos e fillas, motivación, apoio nas tarefas escolares e relación da familia coa escola, entre outros temas. Lembren que este non é o último encontro, senón que aínda quedarán despois deste outros 2 máis o día 21 e o 28. En todos eles haberá servizo de gardaría e ludoteca gratuito nas mesmas instalacións onde se desenvolven os encontros. Ademais, todos os interesados poden acudir ali directamente sen necesidade de inscripción previa e poderán continuar propoñendo temáticas que lles interesen para os vindeiros encontros. Como adultos, como persoas maduras e demais, van ser o reflexo dos nosos nenos.